xa está, Ter a miña lindiña nun helicóptero. Papi. Mamá, nada de histéricos todos, Papito, Chegar a verdade, estamos aquí esperando todos e nunca que pasa está aquí o nada. neno, que xa está aquí. Que? Que vou romper augas. Estás ben? Ten que coller sempre a cabeciña. A ver, quieta, que... É a columna máis delicado que teño. Mira, mira, está con papá. Ai, Mira, Carmiña. ai, miña prenda. Ai, Ai, miña tan linda. Como que os campos do Baladiño non valen tanto? Ti e eu sabemos que o día que pase por ali unha estrada vai ser outro cantar. Sí, Ramón, xa sabemos todos que investes moi ben os teus cartos. A pena que che queda é non podelos levar contigo cando morres. Che, Celia, que viña toda enxollada non che dá dereito a falarlle así. Junior, fala modo. Tate caladinho 5 minutos. Mira, mira. Caladinho. Ai, que guapiña tirallana. Sí, verdad que non sacou o nariz do pai, Belindiña pequena, cajadiña a ti. Ai, gracias, Ramón. Pero non se chama Belinda, chamase Carmiña de Sirena, non a confundas. Carmiña, como a patroa dos mariñeiros, como ten que ser, Ramón. Xa pasamos polo xulgado, agora só falta atopar padriños e bautizala. E dixo eu, para padriño, pensaríades nalgén importante da vila. Unha persoa con peso específico Ai, entre a Ramón, xente ás que... veces sorpréndesme. Unha persoa... pois espelida, traballadora, cun bo ollo pro... Que pasa, collo? Dades parvos que a nena. Dime, home, entre o que bebes e máis entre o que non pagas xa nin tes aquel de falar, meu home. Papi, o dos padriños é unha cousa que hai que pensar con calma, porque... Digo eu, por exemplo, Ramón Couto. O que non se anuncia non vende. Cala, bruxa. Un dos empresarios máis importantes da Costa da Morte. Sería un bo padriño para a nena, Mira o Ramonazo que perdes ti a oportunidade de estar caradiño. Mira, xa está chorando. E ti, que Curriolo, que a min non se me di nada, lá. Non se me di nada a min. Ai, que che dije se nunca me faz caso, che. Ai, non, lá. Logo, se fora o neno, ainda lle podía ensinar a andar en moto ou a xogar ao fútbol. Ainda tiña un paso, non? Eu tiña un paso, eu sendo nena que... Pero, mira, co xenio que ten, futbolista ben podía ser, podía ser o Maradona, Maradona non. Que pasou, filliña, o Pelé de Porto Sás? Aquí sí. E o de representante, mira. Con que entendes ti de fútbol non me fagas rir, ó. Eu, por exemplo, cubro todos os campos. Fútbol. Xa me parecía a min raro que non saíra esas palabras tantos homes aquí. Parece que estamos no tempo do outro. Cala a boca, fútbol. Mira, Carmiña, como se puso, Que Chorona, non lle chorona. cabe nada máis na cabeza, fútbol. Boa, señor Suís. Pituxa, que tal, muller? Que tal? Ben, tirando. E vostede como está? Veña, Pituxa, nada de vostede, Agora son Carlos, xa non son o señor Suiz. Se vostede... Perdón, se ti o dis, pero pareces un bainante. Como? Nada. Pero estou parvo, que... Esquecín enseñarche a miña casa. Que casa? Pois que casa, a miña. Aquí a tes, aquí teño todo canto preciso.
Pero veña, imos dentro. Imos dentro e xa verás. Senta aí. Pois aquí a tes, a miña casiña, o meu lar. Máis grande do que parece, O que pasa é que o espacio está fora. Pois eu creo que como teñes familia vas apañado, É que, algunha novidade no mundo perfecto? Pois sí, vas ter unha visita. Ai, sí? E quen? Tua nai chega mañán. A miña nai? Non pode ser. É porque non ha de poder ser. Chamo ao xulgado, como non che daba topado en ningunha parte. Claro que ti non coñeces a miña nai. Pois non, pero gustaríame. Se non me atopa nun lado, atópame noutro. Todo o que quere, consegue. Home, non vexo que haxa nada de malo en que unha nai queira ver o seu fillo, non? Xa, Pitusa, pero é que non é unha nai calquera, muller. Vai morrer co susto cando me vexa así. Sen exercer, vivindo aquí. Algo de cambio ten que notar, pero... Xa, por moi ben que estea eu, ela non vai ver con vos ollos isto. Pois, non sei, sinto. Non sexas parva, ti que culpa tes? En fin, xa veremos o que pasa. Agarda, teño algo para ti. Para que vexas que non son mal sardineiro. Ai, gracias. Son moi bonitas. Gracias. Espero que non se cele currás, Por certo, como vos vai? Non hai que no de arrancado desas malditas pedras. Xa, pero se ele é feliz así. Agora pode que sí, pero ao mellor mañán non, entende? Nin el, nin eu. Gracias. A ti. Ai, che, gracias. A ver. Pois si, ver isto. Mira, mandeiche chamar porque na lonxa Xulián vai estar de baixa. Entón, se ti queres facer a subasta, mentres el non está... Como dis, María? Que vas traballar de ruleiro. Eu? Sí. Que mal che deixaron en Bruselas, María. Mira, mal está Pitusa, entendes? Porque quero que che busque un traballo. Así que agora xa o tes. É ela que non me quente máis a cabeza. E mira unha cousa, María. Que? Canto me van a riar, non? Eu sei. Mira, o dos cartos xa se verá. Xa se verá. Ti, por probar, que pegas? Para probar non é nada, que eso está chupado, Cada vez na loxa hai menos peixe, así que... Xa, pero este traballo ten as súas complicacións, Non é fácil. Ai, sí? E logo ir aos percebes parece que é por deporte? Claro, o que tamén se está naquelas pedriñas chans, con mariño en calma, e tomando sol picha arriba. Non digo por eso, é que na lonxa hai que ser imparcial, sabes? Pero eu, se me pagan ben, non teño nada que dicir de ninguén, Xa, pero non me refiro a ese tipo de imparcialidade, Non podes tomar partido por ninguén. Entendes? Non podes favorecer aos amigos, non podes repartir o peixe por simpatía, comprendes? Eu máis simpatía teño aos percebes, non? Pero os outros peixes tampouco non me acaban mal, Pero estás atendendo ao que te estou contando, ou que? Que tens que ser como un suís. Como un xuiz. Ti, sí. Que me dices tamén con risa, pero ti estás mal de todo, A ver, sabes cantar? E non me veñas con que cantabas no coro cando estaba Don Amancio. Pero eu cantar e canto tamén que bailan os peixes na caixa, María. E contar mellor que Pitágoras aínda, Así que isto para min é contar a cantar, ou cantar a contar, ou atenda. A ver, imos subastar o lote do Casadore. Ide vindo, veña ide vindo, Veña, empezamos en 5.000, 5.900, 800, 600, 4.000. 4.900, 500, 600, 700, está de queladiñas, por favor, aí, 4.700, 500, 3.000,
750, 45, 40, 35, 30, 25, 20, 15, 10, 5, 700, eo. 6,95, 90... Meu, para isto. Celia, marca ben as caixas aí con minucho. Depois non me veña ladrando, Eu sempre marco, e non ladro, falo. Hai que pagar a novatada, Evaristo, que estás empezando. A novatada, Ramón, é ter que subastar con este temporal campal, que non máis que hai 4 bojas mareadas. Lle fajas caso que o estás facendo moi ben, e xa virán días mellores, home. Eu non dixen que o fixera mal, Marajota. É máis, eu son dos que pensa que este home naciu para isto. Ramón, non me faja la pelota, que comigo non vas a sacar tallada. Ai, carallo, cría fama e bótate a dormir, non? Engañada tes, home. Calarás. Xa me lo dixo agora, Aos dous, eu vou ser un árbitro sen parcial. Estamos? Pero os árbitros tamén se compran, así que ten moito cuidado. Non vai a ser que te compren a ti tamén. Ala, Serás, Lurpia. A jarda, que ainda non acabei contigo. A jarda, que teñe moito que che dicir, Milucho, veña, que se quedan poucas. Ala, seguimos mojando, veña. Vaya, o novo lonxeiro. Ti que vas aquí, a mercar ou a sorellar? Eu veño de traballar das pedras, non como a outros. Das pedras de qué? Das pedras da canteira? Ai, sí, Ruleiro, que me dis destes percebes, Pero onde vas con estas caramuxas? Ai, riste, Pois deixo, que hai de ir falar cos da confraría a ver que clase de ruleiro és ti. Que eu teño dereito a vender como a todos, Que veño polo legal. Por min, fala con quen quiras, pero esses percebes non valen para nada. Eso non tens que dicilo ti, que o teu é ver, oír e cantar. Xa, pero eu non canto cando é un crimen, percebes que non dan a talla. E ti menos, animal. Ai, sí? Sí. Deixo, que volvo pas pedras e xa verás o que che traio. Vai, plantas por aí. É que che medren. Veña, seguimos. Ai, non. Ai, papi, a nena non queda dormida. Vaite agora. Agora? Sí. Logo antes que non se levantou. María Santísima, lindiña. Eu. Para ir á cociña. Todo Cristo, todo Cristo. Ai, que rapace como a nai, rapace como a nai. Non, Carmiña, non. Ai, que rapace como a nai, que ten os ollos bichos da nai, que ten o buxo da nai. E quen é a mona que ten que adormecer todo santo día rapaz? Papi, a ti tamén se che parece, non sexas bobo. Non ves que reuda como a ti, que non para en toda a noite. Se sei a tua listura, non. Que boa parella faces. E de estar guapísimo no bautizo. No bautizo. Que? Esa é outra boa de carallo tamén, verdad? Papi. Non, estate tranquiliña, muller. Estate tranquiliña que a rapaza vai oír cousas bastante peores na súa vida, verdad? Oh, sí. Afoga nun vaso de agua, chico. Bautizo con... Non me toques a rapaza. Bautizo con couto polo... Non. Bautizo con couto polo medio, pero ti... Non ves, un bautizo con couto polo medio telo que aguantar toda a santa vida, che. Pero se hai máis xente. Si, hai un aliviaxo de xente, verdade que hai un aliviaxo de xente. Está Evaristo, está Ladislao e despois está Manjo. Que de Manjo xa é mellor non falar, O de Curriol. Pois a madriña non está moi animada, que digamos. Ese tamén é outro. Non. Tucu. Ese... Non entendo como non queren ser a madriña dunha nena tan bonita, Carmiña? Porque son burras como as estas. Que pasou? A ver, cállate, que pasou? Por eso está chorando, por eso está chorando. Que pasou? Ai, eso diralo ti, pero sabes que? Cando éramos pequenos, petróleo máis eu, como a unlla e carne. Despois tiven que marchar claro. Sí. Non sería como cae o gato. Ai, non sei se non terei que ir falar con Belinda, Elena. Mira, Lolis, non estás a justo aquí. Vente para o veradoiro que nos sobra traballo, muller. Ai, Eleniña, como te pos, filla? Nin que fora a única que xogou con petróleo de pequena. Sí, pero a nai é Belinda. Eu non é por nada, rapazas, pero creo que a madriña vou ser eu. Eles sempre foron uns fillos para min. Ai, ti de aboa non dabas mal, non? E ti, Isabela, que dis? Eu que vou dixir, muller, se levo aquí 2 días. Agora, iso sí, a nena cada vez que me ve bota unhas risas. Mira ela que presenteira. E logo, María, ti non xogabas con petróleo de nena. Mira, Loli, ti o que estás desexando que che pidan, pero a min pareceme que se esqueceron de ti, bonita.
Pero coidado, que aínda están a tempo. Mira, pondo vos como que irades, pero a madriña hei de ser eu. Porque quen coidou a Beliña cando estaba no hospital? Celia. E cando fora de petróleo, quen estivo ali? Celia tamén, ou non? Aí tes razón, pero iso non te fai madriña xa. Belinda é de fora e en calquera momento danos unha sorpresa. Eso é verdade, ten moita razón. Pois como sigamos así, aínda vai vir a Evaristo rolar o posto de madriña, non che digo? Cuidado que currás, depende para que traballos. É un especialista, É que non está facendo nada mal. Ai, non sabe a alegría que me das. Eu sempre pensei que Currás nada máis servía para ir ao Persebe. O malo de ser madriña é ter que ir de janchete con Couto. Ai, Celia, que navería. Vai a parella que facían os dous. Que pena de foto. Quita dai, Isabela, quita dai. O que pasa é que ele está adoecido por ser o padriño de Carmeña. Oi, algún negocio debe ver el aí, É que non sei como o fai, pero sempre saca tallada en todo. O mellor é que desta vez está decidido a atacar, que alguén mo dixo. Sabes ti moito, Loli. Pero mira, vouche dizer o que decía a señora Esperanza. Si sabes moita chupalandría, chupas la tuya e la mía. Bo día, Melgacho. Eso nunca se sabe ata que chega a noite. Que é o que queres? Eu? Nada. Nada. Pois logo vaite. Déxame traballar. Sabías que hoxe ven a miña nai? Pois sí, hoxe chega a miña nai e non sei que facer. Hoxe entrou Marajota. Podes facer unha caldeirada. Melgacho, que isto non é unha broma. Eu non dixen tal. Que a miña nai... A miña nai é diferente, É unha muller peculiar. Gustalle gobernalo todo, meterse en todo. Non sei se verá ben a miña nova vida. Pois que poña lentes. Non, o que quero dicir é que... non sei o que quero dicir. Eu sei o que queres dicir. Mira, o mar está cheo de barcos. Uns seguen o rumbo que lles marca. Outros van fainar aonde poden. E algúns navegan contra a marea. E ademais hai outra cousa, Hai rutas que non veñen nas cartas. No, por que non deixas o mar e máis as cartas e os barcos tranquilos, Que ti queres é que che deixen tranquilo a ti, ou non? Supoño que sí. Supós. Queres ou non queres? Sí, sí, pero tampouco é tan fácil. Fácil. Fácil non é unha noite de temporal, co mar bruando. E co vento fungando. A miña nai é peor que un temporal. Pois esquiva. Non deixes que ninguén che traxe o teu rumbo. E ademais digoche unha cousa, Unha cousa moi importante. Non esquezas quen és, nin de onde ves. Vamos. Pitusa, ti non sabes ben, pero dá gloria verme, Ai, estou moi orgullosa de ti, Avaris. Bota máis patacas. Deixa, xa foto eu. Aí está. Bótoche. Non, deixa estar. Toma o peixe, logo. Si, E cando falo eu, todos firmes, Parece un general, me queje. Oi, coitelo de Dios. Toma. Sígueme contando, meu rulo. Canto rápido como se me partira unha chispa. Ti sempre fuches moi faladrín. Home, onde poño ollo, poño preso. Non me baixe nin unha peseta, Porque ti é moi lista para isto. Fixache moi ben desconxelar estes peixiños. Que na loxa non máis que hai bojas. Millor é refresco, pero cando non hai, que queres? Estes tanques jurichan, Queroche moito. E non vas querer. Pitusa. Co que gano na loxa, non par de semaniñas, imos ultimar con Don Vicente.
E logo nós que lle debemos a don Vicente. É para pagar as municións, muller. Ai, claro, que parvas son. Que nos verá con unha situación de traballo de legal e de estable e todo. E a nena tan bonitiña, tan feitinha, é que ata lle imita a súa nai, que seu pai non lle ten nada, nada. Sí, moi ben, pero non me cambies de tema, Manjui. Aí, porra. E que máis ten que me poña o coco para arriba se Petróleo non me di nada, che? O mellor Petróleo non ve que ti morras coas ganas de ser o padriño, non? A ver, porra. Xa, pero ti sabes quen é Petróleo? É meu irmán, che. Entre irmán non creo que faga falta andar con esas cousas. Porra. Claro que non. Entre irmáns falan esas cousas. A estas alturas, e con Couto polo medio, nin irmáns nin merda, a mí parece. Si, me si a simpatía de Petróleo por Couto é tan enorme... Ai, eso está. Pero se cadre igual ten razón, porque o día de mañán Couto pode dar 1000 pesos a rapaz e o que lle dou, merda. Pero ti para que me dis que empurres se estás freando todo o tempo? Bueno, ala, veña. Ya está, non me empurres máis. Isto, damos un biquiño. A falta de moral, vos son bicos, non? Claro, a falta de pan boroa. A ver se traballamos máis, Ruliños. Hola, Carlos. Hola. Home, Carlos, é que este mundo é unha máquina tan complexa que precisa unha chea de aceite para furular como é debido. Ai, perdóame, el gacho, pensei que estaba falando con Mango. Desde logo teño que vir máis a miúdo por este mundo. Non, deixate estar onde estás ben apartadiño. Estás máis ben que Dios, a ver, carallo. Estás tan mal aquí, tío. Non, mal non, pero... Pero necesita mellorar. Eso. Iso todo o mundo. Ois, por certo, cando bautizan a nena de Petróleo? Outro máis. Non me digas que queres si te llevan o padriño da nena. Eu? O padriño será o ti, non? Non, que me dara. Ois, que che dicir, deixasme en bici? Sí, aló? É que é para ir buscar a miña nai, que chega agora no bus da Coruña, é para levar a tos cantís. A tua nai? A ver a buscar na bicicleta? Sí. Aló, con o roló, que tan? Non, autocaravana non, que non quero que leve un susto así xa de primeiras, entendes? Mellor así pouco a pouco. Frea ben? Sí, ou se non mete o pé na roda. Tamén ten razón. Claro. Veña, seguide co voso. Ala. Ata logo. Ata logo. A ver, está como unha chota, Ese, non? E logo ti? Tamén. Pero por ti, miña rula. Mamá! Mamá! Sempre tarde. Hola, mamá. Casi non te acordas de me vir buscar. Nen siquiera te cambiaches, ai, eres un desastre. Mamá... Anda, colle a maleta. Colle a maleta, ou pensas que vou levar eu? Pois creo que sí, porque eu vou levar as mans ocupadas. Bueno. Pero mira que eres. E logo tu coche. Mamá, que se me deixases falar... Falar. Mas como teu pai, toda a forza se vos vai pola boca. Anda, vamos a casa. Ai, teño moitas ganas de tomar un baño. Teño un frío. Ois, isto ten rodas, non? Sí, por qué? Hola. Bos días. Bos días, don Ramón, que podo facer por vostede? Quería abrir unha libreta de aforros. Unha libreta de aforros. En realidade, o que quero é ser o padriño. Padriño? Sí, o que quero é ser o padriño de Carmiña, a filla de Petróleo de Belinda, xa sabe. Vostede o que quere é abrir unha libreta de aforros para Carmen. Eso é. Así que vai ser o padriño. Xa me gustaría, xa, pero... Non é seguro. É que mellor candidato que vostede para padriño. Neso estamos de acordo, pero non todos opinan igual. E respecto á libreta de aforros, con canto quere abrila? Pois non o sei. Que cantidade sería apropiada para un padriño? Pero sen pasarse, xa. Mamá? Supoño que será o último transbordo. Carlos, creo que xa non és tan novo como para andar xogando a estas cousas. Lévame a casa, anda, estou moi cansa. Mamá, esta é a miña casa.
Un terreno moi bonito. Sí, verdade? Pero mira, Carliños, non sei que tipo de broma é esta, pero xa empeza a ser pesada. Ven, mira. Ven. Mira, Que che parece? O meu supermercado. Todo natural. Igualito al autoservicio que hai al lado de casa. Sí, verdade? Fillo, entón é certo. Non é unha broma. Pero, mamá, como te teño que dicir? Esta é a miña casa, eu vivo aquí. Mira, ven. Teñoche preparado unha sorpresa. Xa verás. Cuidado ca cabeza, ao entrar. Pasa. Mira, que te parece? Pero isto que es, Carlitos? Pois é zume de cenoura e un cesto con produtos daqui da horta, cultivados polo teu propio fillo, Mira, patacas, cebolas, cenouras... Basta! Pero mira en que te converteches. Agora es un vulgar labrego. Onde vai a túa reputación? Que pasa, que non che gustan os produtos do campo? Ai, cando lo sepa tu padre. É certo, por que non veu papá? Co que lle gusta a caza, aquí hai moita. No fondo só de los dous iguais. Estades tolos. Mamá, mira, teño pensado xa o que imos facer todos estes días, Para comezar, hoxe, despois de comer, imos dar unha volta polos cantís. Para pola mañá deixamos o da praia. E despois... Mira, que che dicía eu? Desde aquí pódense avistar un cento de aves que seguro que non coñeces. A pillar a papuda, que é esa, o arao, o mazarico... Mazaricos vense poucos, sen descoidar a horta. Media horiña pola mañá e outra media hora pola tarde. Es que me parece increíble. Alguén como a ti, un xuíz respetable, no cu do mundo, iso sí, que ande con estas cousas, es que me dejas tonta. Ladislao, non me dijas, A rapaza ben merece o que lle regalen. Sí, pero hai moitas clases de cantillas, Canto lle metexei? Unha cantidade normaliña. 1 millón de pesetas. Que? Ai! Xa empezamos. Que é o que che pasa agora? Nada, 1 millón de pesetas, claro, que como petróleo sempre fui familia nosa, non é, Belinda debiu ser unha cana ao aire do abono, emigración. Cala a boca, non sijas por aí, Tama, a mí 1 millón de pesetas e calo a boca, calo, Nin chica, nin patacón, nin nos soñes. Mira, fillo, dame que vou ser o padriño de Carmiña. Pero, a mí por que nunca me metiches 1 millón de pesetas na cartilla, papá? Eu non son o teu padriño. E non me fagas falar, Non me fagas falar do tempo que botaches en Santiago. Que? 12 anos? Que me pasabas antes? 200.000 pesetas, Homes! Que menos? Mira, fillo, se vou ser o padriño da rapaza, non só teño que quedar ben cos seus pais, senón que teño que quedar ben tamén coa vila. Quedar ben, sempre igual, Xa o digo o refrán, hoxe para ti, mañán para min. De todos os xeitos, eu penso que Petróleo non vai querer que seas ti o padriño da nena, É porque o dis? Home, porque vou ser eu, papá. Entendes? Home, unha persoa estudiada con este físico impactante, non? Vou ser o espello no que se puida mirar a nena, non? Ladislao, non me fajas rir. O que, Pero de que? Eu son unha persoa con don de xentes e con influencia na intelectualidade da vila, Decataxeste de que cando a nena chora todos calan, como cando falo eu. Eu estás trabucado. Cando ti falas, choran todos. Será da emoción. Ademais, xa lle teño buscado o regalo a rapasiña, é unha cousa axeitada polo seu tempo e todo. Sí, e que é? Ai, iso xa se verá cando sexa. Pero dime unha cousa, ti por que queres ser padriño da nena? E ti? Home, papá, eu son un couto, non? Home, visto así... Pois xa está. Pois claro. Lá. Pois sí. Me faltaba máis que... Como a recén, E sobre todo o que purifica o ambiente. Ti sí que estás purificado. Purificado demais. Mira, Carlitos, non podes deixar o teu traballo así como así. Que va a decir la gente de La Coruña cando se entere? Mamá, Anselmo, o médico daqui, díxome que tiña que levar unha vida máis xa e tranquila. Carlitos, cunha soa chamada podo facer que te vexe o mellor especialista de España. Pero eu non preciso especialistas nin nada diso. Ademais, Anselmo fálame de igual a igual, como un amigo. Sí,
Pero ¿y tiene el título? Pois claro que tengo título, mamá. Como non vai ter o título? Ademais, el inicioume un pouco no mundo das aves. Do cormorán moñudo, da píllara papuda, o arao negro... Carlos, non pode seguir levando esta vida. Pero que a min gustame levar esta vida. Ademais, é parte do tratamento que me mandaron seguir. Testamento. É mellor que descanses. Vouche preparar a cama. Como? E tú? Non te preocupes, eu durmo aí fora. Era o único que me faltaba por oír. Dormir nunha caravana como se fose unha tola desas todas espeluxadas dos anos 70. Pois dórmese moi ben. Non, gracias. Non quero que me leve a marea cando suba. Pero onde vas? Xa verei. Desde logo, calquera sitio será mellor que este. Me vou a un hotel. Mamá. Ai, que traxe máis bonito. Estás guapísima, nena, con ele, verdad? Ai, que sorte. A nena non se parece a petróleo nin no branco dos sonhos. É unha liña cana, é máis feita. Mire, eu traxen... Non é para a nena, en realidade é para vos, para Petróleo, máis para ti. É un intercomunicador, para que esteades pendientes por si chora ou... Que ben. Que práctico. Sí, que práctico. Muy amable, moitas gracias. Bueno, moitas gracias a todos outra vez. Va, ¿qué tal? Papi, mira o que lle regalaron a Carmiña. Mira, María, este traxe. Elena, este xoguete que fai barullo. Sabela, un intercomunicador. Para facer barullo xa estades vos, jaliñas chocas. Cambia de pola, jorrión. Calarás, lurpia. Non. Belinda, Petróleo, este é o meu regalo para Carmiña. Unha cartilla, moitas gracias, Ramonazo. É só 1 millón de pesetas. Xa sei que a nena merece máis, pero para empezar... Vai, agradezo cho, Ramonazo, pero... É que aquí, Lindiña máis eu, ainda non andamos a caridade, non é así. Onde vou eu con este xoguete? Todas. Pero, Ramón, a ti pareceche normal isto? Xa che o dixen, papá, xa che o dixen. Con 50.000 pesetas chegaba e sobraba, o resto metía eu nunha conta. Que che pasa, Celia? Estás adoecida por ser madriña ou porque o teu regalo non é tan bo como o meu? Que día levas, ti tamén? Mira, sabes que che dixo, Ramón? Que se ti lle das 1 millón, eu voulle dar 2. Ai, Celia, non te quenses. Empezamos. Alto aí, vais a subastar un lote de regalos para Carmiña. Un regalo de 1 millón á primeira, outro regalo de 2 millóns á segunda, quen dá outro regalo á primeira, á segunda, Ladilao á terceira, pum. No, sabes, Belinda, papá, Celia, non é a ver que anda máis cartos, entendes? Os cartos de hoxe, ademais, que son o día de mañá calderilla. Non nos queredes que doa ca calderilla, Carmiña. Francisco. Carmiña tamén precisa regalos do corazón, non? Eu trouxenlle este masiño que tanto me gustaba a min cando era pequeno. Foi o meu primeiro maso de xuiz. E moito teño xogado con el, pero despois Paula, cando naciu, dábame con el na cabeza, entón jardino, e quería que... Así é todo, eu non entendo isto dos bautizos, dos regalos, é total por unha mexona. Entendo eu lá, se ainda fose un mexón, ainda que carai, pero unha mexona... Por favor, teñen cuartos. Teño notas de cuartos, é que eu ás veces penso que isto xa non é a pensión, que é un puticlú esta. Vaya, que vulgaridade. Descúlpeme, señora, que estamos Bueno. aquelados aquí hoxe. Tiene habitaciones? Teño un lotazo delas, as que quira. Pois déame unha. Sí, ó. Doulle a número 15, mire, é saindo por esa porta, a man dereita, unha porta verde, xa sube. Vale, moitas gracias. Agora comprendo por que está así o meu fillo. Es que este sitio é de locos. Só se salva vostede. É tan simpático. La mitad de las cosas no se las entiendo. Porque, claro, habla tan raro, un gallego tan cerrado. Y yo, pues, claro, habla tan rápido que no... En fin, bueno, ya casi me voy marchando, que se me hizo muy tarde y estoy cansada. Buenas noches, ¿eh? Buenas noches. Buenas noches, Meu pai está como unha chota. Home, que gira. Agora entendo do fillo. A nai está peor. Desde que te coñezo, Pitusa, sempre te vin ordenando cousas. Ai,
Ai, señor xuiz. E a verdade é que sempre me deches un pouco de envexa. Que tal con tu nai? Ben, tirando. Por aquí, que tal todo? Que tal con Sabela? Ben, a verdade é que se está adaptando ao Porto Sás de maravilla. Bueno, pois, con todo o que ten iso de problemático é un mérito, non? Home, hai días e días. Claro que tendo a ti de secretaria, o traballo lévase moito mellor. Gracias, señor xuiz. Perdón, Carlos. Non, agradecido teño que estar eu. En todo este tempo, déchesme a túa comprensión e sobre todo a túa amistade. Vaya mañanciña levamos, Sí, porque baixo esa apariencia fría e distante agaches un ser que é desinteresadamente amable, compasivo e alegre. Polo que vexo, non deixaches o traballo pola miña culpa. Non, falo en serio, Falo en serio, de verdade que se non fose por ti eu tamén o ia pasar mal. Non quero dicir peor. Exaxeras, Carlos. Pero, gracias. Iso sí, Non boto nada de menos iso de ser xuiz. Nada. Hola, buenos días. Bos días, señora. Pase. Podo axudala en algo? Encontrase ben? Eu? Claro, vostede. Estou bárbaramente. Ainda que non fora así, non creo que viñera por aquí. Que dixo? Que estoy moi bien, gracias. Pois alégrome. Os enfermos que están ben son os que máis me gustan. Sente. Desculpe, non me presentei. Son a nai de Carlos Porto, xuiz desta vila. Pois alégrome moito. Anselmo Bendaña. Tanto gusto. O mesmo digo. Vostede tratou o meu fillo, non? Pois sí, ten que estar vostede contenta. É un fillo estupendo. Que me vai dicir? Eu trouxeno a este mundo. Claro. Cando foi a última vez que lle fixo unha revisión? A última vez? Non será necesario internalo? Pero, señora, se é o seu fillo. Non me ande con voltas. Non ve que está moi mal. Yo creo que necesita tratamiento psiquiátrico. Carlos está de maravilla, señora. De maravilla. De maravilla estaba antes. Ahora dá pena verlo. Pero como pode dicir eso do seu fillo? Porque é así. Antes era un home fino, que non daba que dicir. Era xuiz, aunque fuera en unha aldeita como esta. E agora que? Que? Como que? Non traballa, vive no monte, case que non ten roupa. E ata lle gustan os paxaros. Ata lle gustan os paxaros. E non lle falaría da píllara papuda? Ou charadrius alexandrinus? Que é un paxariño moi bonito, así do tamaño dun gorrión, co peteiro e as patiñas así negras. Non? O mellor falolle do corvo mariño cristado, tamén coñecido como Palacrocorax aristotelis, na súa denominación en latín, non? Este paxaro é moito máis pequeniño co corvo real, pero é un excelente nadador, aseguro. Ai, Virgen del Carmen, que venga Dios y lo vea. Mile, 950, 900, 850, 800, 750, 700, 650, 600. Dous nunha, non vale. Arriba o santo. Mile, 950, 900, 850, 800, 750, 650, 600, 550, 500. Non vale outra vez. Arriba o santo. Mile, 950, 900, 850, 800, 750, 650, 500. 490, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 400. Que? Hai que ir animando, Hai máis compradores que Celia que Couto, estamos? 495, 90, 85. Meu. Teu. Pois veña, marca as caixas aí. Sei por que te pos así, eu sempre marco. Póñome así. Póñome así porque parecedes jaibotas carroñentas. O negocio, Evaris. E de que te queixas ti, home? Eu queixome de que non hai dereito que deixedes caer tanto o preço do polvo. Non é máis barato, tiña que ir. Sí, sí. Ti canta que o teu. Canta. Como se nota que vos non tendes que mollarvos para collelo, Couto. Nin ti tampouco, home. Mira, Celia, a mí non me veñas con aquelas que agarro as caixas e mando Bueno, por Evaris, carallo, non Ven aquí. Ti acordas dos requisitos? Eu que che dixen que hai que ser imparcial e que hai que cantar ben os presos e non as verdades. Xa. Ti ves como están facendo? Ves como aquela mafia toda?
Se estás dizendo a Xulián que lle den a alta. Que eu estou me fartando, que volva. Veña, Milucho. Mira cómo le gusta saltar, ¿eh? Mira cómo le gusta. ¿Y esa cara, papi, qué? Mamá, é que... Que xe estaba no ar e xa tiña ganas de meterlle na cabeza. O curriolo, che. Ai, papi, tío, últimamente ten moita violencia con É Mauro. certo, que xa é incrível que non quira ser o padriño, xa é incrível, xa non é de recibo, pero aquí ainda por riba está todo o día, está con cun desprezo que parece que somos inimigos de toda a vida, che. Pois mira, pídelle tú directamente, ok? A ver que che di. Eu que lle teño que dicir a ele? Non somos irmáns. Eu estou liado co aquel da organización do bautizo. Tiña que sair Non del, me tiña fale que de sair lío, del. non me fale Que de merda lío. lle vou Non pedir? vedes, chico, que estou dormindo a nena. Non me fale de lío, que eu teño un lío cas mulleres. A ver como lle digo que quero que sexa Celia a madriña. Lindina, mira unha cousa, ti... Vai, ti queres que sexa Celia a madriña polos 2 millóns de pesetas, non? Papi, ti estás mal da cabeza, non? Non estou mal. Celia non falaba en serio. Ai, non. Mira, aparte María, Elena, ademais son as miñas Sí, amigas. querolle moito, Sí, querolle claro que a moito, quero la, moito. pero estou preguntando si queres a Celia de madriña polos 2 millóns de pesetas. Papi, Celia para min é como unha nai. Portouse sempre ven conmigo, nos peores momentos, no hospital, axudoume sempre, entendes? E ademais... Ademais ten 2 millóns de pesetas, non é? Cala a boca, mugroso. Celia non ten fillos. E seguro que lle gustaría moito, verdade? Ver crecer a Carmiña, e axudala, e ver como medra, como se fai unha muller ben guapísima, Pois son as outras boas lagartas, para deixarlle vía libre a Celia, Pois como se enfaden todas, en vez de un bautizo, vai parecer un funeral. Ben, pois eu mañán teño que madrugar. Vou mirindo. Pagasme ti o café? Sí. Que boa idea tiven o día que merquei o mancontro, Ata mañán. Ata mañán. Hola, María, que... Ai, hola. Elena, teño que falar contigo, se ti queres, claro. É que... Xa, entón eu marcho, ata mañán. Non, María, non marches, por nós non marches, podes quedar, Deixa que marche, home, deixa que marche. Que querías? Sentamos. É que teño un poquinho de presa, Non, é un momentiño nada máis, Elena, de verdade. Onde hai confianza, xa se sabe. Sí, xa se sabe. Tamén é que nunca houbo tanta confianza entre nós como a que hai agora, Eso tamén é certo, home. Que querías? Pois... é que quería pedirche un favor. Isto non pode seguir así. A cousa non vai ben. Isto non vai. Pero por qué? O que pasa? Porque hai moito caco neste mundo. Mira, ti fai o teu traballo e xa está. Xa. O traballo xa fago, que remedio me queda. Pero a mí non me gusta que traten así a vida dos outros. A ti fixeron algo? A mí non que os poña a andar. Pois logo, cada un. Preñalos era pouco. Angina... Eu aquí sin poder facer nada. Mira unha cousa, Baristo. Eu, no xulgado, teño que calar a boca moitas veces. Hai cousas que non me gustan, que me parecen injustas, pero non podo facer nada. E te fixeron algo, non? Baristo, eu o que quero dicir é que non che poden afectar tanto as cousas, só. Pousa, afétame. Que lle queres? Eu son un home de mar, Pituxiña. Igual non son un lobo de mar, igual son un raposo, pero... Eses 4 intermediarios están deixando que era o preso do polvo a... Eu que sei o que están facendo eses. Non te poñas así, anda. Xa verás como te faz. A facerme a qué? Cando me cruce por aí con un mariñeiro ter que baixar a vista ou cambiar a mirada ou... Aguanta un pouquiño, Baristo. Cando casemos, despois miramos a ver que facemos, pero tamén que vai dicir a xente se non paras nin 2 días nun traballo. A mí o que deja a xente é alami do carallo. Pero o que dixes ti... Claro que eu teño en conta. Se te dis aguantar, eu
Eu vou intentar aguantar, claro. Ai, Evaristo, que terrible es, Terrible, terrible son estes da televisión. Mira por aí, que están seguido repetindo todo. Chechas, que son uns chechas. Vale. Tamén leva razón. Que? Iremos para a cama logo? Eu rematei agora de chesurcir o calcetín. Ah, caraxo. Dime a min o corpo que esta noite vai haber polvo na furada, Pitusa. Ai, corriñas non, Evaristo. Ai, corriñas non. Non, Ai, corriñas. que nos picamos coa agülla, non. Ai, corriñas. Mareas vivas de Porto. Hola? Hola? Non hai ninguén? Hola? Hola? Hola. Ai, que susto. Hola, vostede é Elena Souto. Son. Vostede? Eu son Sofía Pardo, a nai de Carlos Porto. Encantada. Tanto gusto. E logo vostede por aquí. Bueno, pois, segundo sei, vostede é mailo meu fillo. En fin, xa me entende. Pois non entendo. Pois que saíron un tempo xuntos. Ah, sí. Pois saímos un tempo xuntos, sí. Así que vostede é a sustituta de Cristina? Señora, eu non son, nin fun nunca a sustituta de ninguén. Perdón, non quería ser grosera, pero contáronme que Carlos empezou a trastornarse desde que vostede o deixou. Desde que o qué? Vaya, desde que se deixaron. Mire, señora, o que vostede ten que facer é querer máis no que lle dixa ao seu fillo e menos no que dixa a xente. Sí, mujeriña, pero tú viste como está. Como está? Perdidiño de la cabeza. Señora, vostede coñece o seu fillo. Antes sí, pero agora xa non sei nin quen é neste pobo de todos. Carlos Porto é un bo xuiz. Era. Agora parece un hippie deses tolos. Creo que ni se lava. Mire, non só un bo xuiz, Carlos é unha referencia, un exemplo para Porto Sás. E logo, aquí tampouco se lavan. Dígolle máis, é un bo amigo, sempre está pendente dun. E, ademais, asegúrolle que deixou un pozo moi especial en algúns de nós. Bueno, se vostede o di... E non só o digo eu, Dío todo o mundo que o coñece. E máis, dígolle unha cousa. Carlos é un encantiño. Bueno, mujer, pois mira, parece que me dejas máis tranquila. Claro. Bueno, pois entonces, muchísimas gracias. Yo marcho. Hasta lueguiño. Mira, esto moi bonito. El astillero, precioso. Cualquier día vuelvo por aquí. Hasta luego. Hasta luegiño, hasta luegiño. Adiós, gracias, Sí, hasta luegiño. Gracias, Elena. De veras, moitas gracias. Pero por qué? Por decir a verdade. Somos amigos, non? Sí, claro. Pero... Pois entón. No, que xa sabes como é a miña nai, xa viches. Es como a todas as nais, Carliños, como a todas as nais. A ver, agora percebes como a puños de Tarasido. Que xa me extraña, pero é un lote bo, Veña, 15.000. 15.900, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 14.000. 14.009, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 13.000. Oi, non sei a que merda esperades, 13.009, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 12.000. Vos sabedes o traballo que custa collelos, Déixate de lerios e canta, que teño presa. Pois se tens presa, para Santre Subaste xa os levas, couto. Sí, ainda estás moi arriba, currás. Ti quero levar por unha miseria, non é? De que miseria falas, Evaristiño? Da miseria que lle queda a xente cando comprades vos, intermediarios. É que os negocios legais son así, unhas veces arriba e outras veces abaixo, que lle fai de ser. Xa entendo. A mí pareceme que non tens nin sorra idea. Pero non me faga falar, que senón ainda vai ser peor. E vos, os outros, os daqui a malos de fora, tamén podes comprar, Porque xa estou vendo que ou sodes mudos ou tendes medo. Me cagina. Veña, estábamos en canto, en 12.000. 12.100, o digo, 12.009, 8, 7, 6, 5, 4, 100, 300, 200, 600, compro o seu. Que fajo que os compro eu, o que non facedes vos, fajo. Compartir, ti tes que cantar. Veña, sacádemos de diante, sabe? Largo de aí, cheirentos, coño.
Tranquilo, tate tranquiliño. Tranquilo, non, que se non é por min non che pagaban un peso. Pois, gracias, moitas gracias, Gracias, non. É que estes percebes valen un ollo da cara, Outro máis. Non me veñas con chistes, tía. Daquela que 11.000 das máis agora ou despois? Que dis? Non, xa máis darás gracias, xa máis darás. Cascarón, que teu pai é un bribón e a tua nai unha bolboretiña que non che quere dar a tetiña, pero si guapísima. Ui. Arón, ron, cascarón. Ui, guapa, que teu pai é un bribón e a tua nai unha bolboretiña que non che quere dar a tetiña. Carmiña, ai. Rapaces, sempre molestando, Ai, non hai que nos aguante. Non, estivo de levar, Tío, que tiñas que facer era coller a tua santa e marchar todo o que é mar abaixo. Si xa oía a canción, polo mar abaixo vai unha concha de pé, Paco? Francisco, Cuidadiño que algún ainda vai sair daqui cos fuxiños quentes. Que animales. O sabedes que polo visto Celia xa foi a Coruña a mercar a roupa do bautizo? Pois eu xa mandei o traxe ao tinte. Petróleo, ponme un aquí. Hai que brindar pola parella da semana. E a sentir o que non houve nin en Yugoslavia. Antidisturbios, Garda Civil aquí de... Algún había que bautizalo outra vez. É o que fixen agora, papá? E vos os dous, como vos oia dicir eso de que se viquen os padriños, habedes vos de acordar de mí. Que? É un acto de amor, papá? É unha cousa cristiá, é bonita, non? Que ruína de fillo, pero quen me botaría ese mal de ollo? Que pasa co ollo, Tanto ollo. Ainda te vai castigar Dios. Celso, entre ti máis, quen mellor que a min para ser o padriño da vosa criatura, Quen? Calquera. Como que calquera? Terá sido mellor, non? Pero a ti que che pica hoxe? Nada, Evaristo tampouco, entendes? Currás de padriño furtivo, sí, pero... E Carlos, que está atrascado da cabeza, non serve. E ti, papá, non che pareza mal. Pero non só é cuestión de cartos, entendes? Que é un padriño? Un padriño é o sustituto do pai chegado ao caso, e ti non estás en idade, Pecho peteiro ou quedas en chica? Bueno, vale. E Manjo, onde vai? Manjo, que futuro ten esa criatura con Manjo e de padriño, entendes? Eu sí, teño toque así de Al Pacino, E máis aí o texto da película, Celso, veni qui, sono il padrino. Sai, me che sì. Padrino. Oi, que tes aí? Que teño? Abra a boca. Teño, é polvo. A ver, abra a boca. Abre. Ai, miña nai, como tes un poquinho de padrino. Tocarme tanto os percebes, que acabei nos comprando eu. O que, Evaristo? Os percebes, Pitusa? Compráinos porque non había que nos comprara. E iso queren como puños, Pero non sabes que ti non podes intervir? Xa sei que xa mo dixeron moitas veces, pero... xa non me volven dicir máis. Evaristo, botaronche do traballo? Botarme non. Marchei eu, que é distinto. Como que marchaches? Marchei que non ves que a Xulián xa logo lle van dar alta. Que pinto ali. Pero que dis se levabas 2 días, como a quen di? Eso sí, que comigo quedaron un milagre de contentos, Que dis que non sabe que como Xulián está casi sempre debaixo, non é? Pois é que igual me chaman outra vez, ou 2. Pero ti quen pensas que son eu? Eu penso que sei ben quen és ti, Será posible que non botes máis de 2 días nun traballo? Digo, que non hai dereito que traten aos marilleiros como o pito do sereno. E tampouco hai dereito que intermediarios como Celia máis Couto compren un regalado o que custa tantos traballos de Cristo coller no mar. Eso é o que digo. Só sei, Evaristiño, non hai dereito a moitas cousas, pero esas moitas cousas hai nas que roere. Pois que arroian os ratos, eu non. Gracias, Evaristo. Sabexo que podo confiar en ti. Para que ten que ver a confianza co aquel, home? Cala!
Xa vexo que nunca podes ceder en nada. Pero aquilo é toda unha mafia. Eu teño culpa logo, miña home. Mira, vaite dai. Déixame traballar. Xa que non queres traballar, polo menos déixame traballar a mí. Hola, amiga. Hola a todos. Pero mira que bonita está a miña fillada. Mira. A túa fillada sí era boa. Eu cos nenos non me entendo, pero esta xa me está dando pena con tanto mareo co apadriñamento ese. Xa estás ti metendo os fusiños, xa. Eu meto que me dá a gana. Que? Sabe que? Hola a todos. Petroliño vaime poñendo algo fresco, que veño morta, non parei en todo o día. Queres unha aspirina? Non, algo fresco. Non será de traballar, que ti nunca pejas pancarra. Petróleo, cando vas poñer o carteliño ese que poña prohibido, canso? Que? Xa sabemos que é o padriño? Nada, non safamos, che, que... Hai no taso de candidaturas, pero non hai maneira. Non sei, a ver como... Eu que sei, eu xa son de idea que escolla a rapaza, mira ti. Parece que xa escolleu, Oi, te escolleu que vai, que... Xa tiña que sair de ti que... A ver, o que liña máis eu... Che, toleamos, que viñeras de padrino, lo. A ver, como hai... Como? Perdón, que non escoitei ben o... Podesmo repetir un pouquiño outra vez? Que viñeras de padriño, que viñeras de padriño, que viñeras de padriño. Quer que vayas de padriño? Home, Petróleo, parece mentira. Pensei que non me ibas pedir nunca, che. Ay, tan pequena, tan lista. Ay, saiu a min. De veras que se te la derrota, non? Que remedio, fillo, que remedio. Así me gusta, Monchiño. Hai que saber perder. Os cartos non o son todo nesta vida. Non é, Belinda? Ay, sí, chica, mira, que morro conto. Ay, Carmiño. Ai, niña, como saia repugnante como teu pai, non vai haber Dios que che aguante. A ver, dame un biquiño neste ollo, doche un cacajués, veña. A ver, Belinda, este nena hai que cambiala, Como? Non é a nena, non. Un té para señoras. Gracias, Carlos. Ainda que a mí non sei se non me vería mellor unha tila. E logo, filliña? O meu Evaristo que me ten tola da cabeza. Pitusa, lembra o que falamos outro día? Deixa falar a xente. Conta, nena, que pasa? Ten un formijiño no cu e non está contento en ningún traballo. E nos percebes, sí. Pero ti que saberás? Pois creo que tes razón, Carlos. Mira, filliña, Currás é moi simpático, pero la verdad, que quieres que te diga? É o meu home, eu quero moito. Ai, perdón, non sabía que estivera descasados. No caso, tanto tempo. Bueno, pero ti és unha funcionaria de xustiza e el... E el que? El que, mamá? El que? El é Evaristo Currás. Un percebeiro, que ama o traballo que fai. Entendes? Un home que vai aos percebes porque lle saíron os dentes das pedras. E que xoga a vida un día sí e outro tamén para facer algo que fai como a ninguén. Un pouco furtivo, sí, pero que ninguén é perfecto. E sobre todo, mamá, Evaristo Currás é un home libre que ama a Pitusa, que quere facela feliz sen deixar de ser quen é. Pero, fillo... Non, agora calas ti a boca e deixasme falar a mí. E se vivo aquí, é porque quero... É porque quero gozar de todas as cousas que antes nin coñecía. É porque quero ser coherente comigo mesmo, mamá. Entendes? E se non che gusta, pois... Bótalle azúcar. Se me queres, pois queresme como son. E se non me queres, chovan as varizas. E xa está. Anda, fillo. Ven pra cá, Boase. Evaristo. Carallo. Estabas aquí? Onde vas? Eu, veño dar un raite por aquí, veño ver os paxaros e máis visitar aí a súa señoría, e máis a señoriña. Vas aos percebes, non? Vou, que? Mira, Pitusa, teño tento desestabilizado de todo, se non vou aos percebes non collo pulso, así que a lousa quedouche lavada, O mal é que caeron 3 ou 4 pratos ao chan e escacharon. Estaban así algo alteriados. Anda, ven aquí, miña prenda. Pitusa, pero o desagradelos tamén escachou,
ese pegueicho, o mal que sobra unha pesa. Tanto tempo. Imos dar un paseo? Pois vamos. Ves aquel petón dali abaixo? Aquel teno como puños, me cago na... Queres vir? Un día. Bueno. Ola, xente, xentiña, xentalla. Tremen as ondas, e que Porto Sás non para. E o furacán de Porto Sás está en cada recuncho da vila para escudriñar a actualidade do minuto. Que dixo do minuto? Directamente a actualidade do segundo. O vento, o noso correspondente nos acantilados, comunícanos a marcha de nai de Carlos. Que muller esta. 2 días máis aquí e acabaría indo, os percebes, directamente co rapaz este que lle chaman Currás. Ai, sí, Currás e os percebes. Cantos debeu de botar en falta na lonxa? Polo que sabemos, a lonxa tamén botou ben en falta o señor Xulián. É que o tempo pon a cada un no seu sitio. E senón que lle pregunten a Manjui. A Manjui que xa lle chaman o padriño, mío caro amigo. O padriño que a tal hora debe de estar coa súa fillada na pía bautismada. Saúde, Carmiña. Benvida a Porto Sás. Esta vila na que nunca pasa nada. Esta vila na que sempre pasa de todo. Que non me lle ides poñer a nemiña. Carmiña Desiré. Carmiña Desiré, eu bautízote no nome do Pai e do Fillo e do Espírito Santo. Ai, que non chorou. Que bueno. Que che mollaron a cara. Que E logo Celia. Se case se lle cae a rapaza na pía bautismal. Ti saberás moito de peixes, pero da auga... Non me fajas falar, Ramonsiño, que ti nin moito nin pouco, nada de nada. Oh, padriño, Ramón. Oh, padriño, estiveron maravillosamente, ok? Di que sí. A ver, non pon aquí ninguén un viño, que? Eu non quero esa merda. Visto alegre. Fálame ben diante de miña fillada, Fillada. Sí, fillo, sí. Faremos de todo. Con el tiempo que vas a tener ahora, bueno, tú ya verás. Claro que sí. Ata pode vir papá contigo. Claro, claro que pode vir, E xa sí. verás os acantilados da costa toda, os paxaros, a horta, todo. Ai, todos estes están tolidos, Mamá, outra vez. Pero son felices, e ti és feliz. És un bo xuiz, un bo fillo, unha boa persoa, e eu estou moi contenta, fillo. Sí. Gracias, mamá. Gracias a ti, fillo. Mamá, isto... Oye, Non cógelo, no le digas nada a tu padre. Currás, compramos os percebes pro bautizo. Ajá. Pois 15.000. Haberá que rular, non? A partir de 15.000, digo eu. Habrá que rular? Sí. Moi ben. Disculpa un momentiño, Imos empezar co lote de percebes de Currás. Ou supoña que foran estes pastéis, non? Sí. Veña, 15.000. 15.000 sean 16.000. 16.000 sean 17.000. Carallo. Pero arriba o santo, non Currás? Aí subo máis o santo, moi ben. 17.000... Non, xa pagamos a medias. Belinda, petróleo, poñed a auga a ferver, que hai percebes. E ti amaña cun tarasido, Tarasido xa está amañada a bondo. Evaristo. Que? Sabes unha cousa, Evaristo? Que che quero moito, meu corazón. Xa sabía, Pitus? Ai, Pitus, Que? ti sabes unha cousa tamén? Que ti antes de andar comigo non eras tan guapa, Esa, toma. Momento. Eu vou propoñer un brinde, Brinde pola miña fillada, polo meu amigo e máis pola muller. Así que, arriba todos a copa. Veña.
Por Carmiña! Arribaivas aquí, arribaivas aquí. Non fajades tanto balbordo, que lle despertar a Carmiña.